O 18 de xuño terá lugar a Noite Aberta da Asociación Boirense de Empresarios. Os clientes que realicen as súas compras durante a xornada do sábado optarán a diversos premios. O Concello de Boiro colabora coa Asociación Boirense de Empresarios na celebración dunha nova edición da Noite Aberta de Boiro que terá lugar o vindeiro sábado 18 de xuño. Participan nesta edición un total de 29 establecementos comerciais e 20 de hostalería que estarán sinalizados con bandeiras rosas realizadas para a ocasión. Os comercios farán importantes descontos durante toda a xornada, así como actividades especiais, degustacións, sorteos de vales de compra, agasallos e premios. Os ingredientes fundamentais pois son os descontos durante todo o día, os sorteos e agasallos e animación polas rúas. Os comercios ese día pois estarán abertos en horario continuo e ofrecen descontos durante todo o día. Moitos pois van a darlle regalos aos seus clientes, tamén algúns pois teñen unha programación pois musical, algúns pois poñen música en vivo, degustacións, ata DJs. En esta edición estamos moi contentos porque participan 24 establecementos comerciais, sumáronse tamén 20 hosteleiros. En total, perdón, son 44 establecementos que participan nesta noite aberta. Os clientes que realicen as súas compras durante a xornada do sábado terán a posibilidade de acadar premios directos coa ruleta da sorte da AVE, que estará situada na Rúa Santos Mieites dende as 6 da tarde ata as 9 da noite. A ruleta rúa, donde a xente que faga as compras ese día en Boiro pois van a dar co tique de compra, pois ten dereito a unha tirada. Como vedes, pois hai varios premios: bolsas, tazas, golosinas. Ademais, fixamos un forte esforzo e vamos a sortear 500 euros ese día. 500 euros que se reparten en bonos de 5 euros e que 250 van destinados a gastar ese mesmo día na hostelería, vale, para que ao mellor pois a xente se quede un pouco máis por Boiro, e os outros 250 son para gastar nos locales comerciais e non teñen fecha de caducidade. Ademais, o Concello de Boiro, a través do Departamento de Cultura, programa actividades e espectáculos durante todo o día. Dous pases, que serían de 12 a 12 e media e de 13 a 13:30 polo grupo Educa Teatro, que será a obra Parque Xurásico. Despois, un pase ás 18 horas, que sería polo grupo Troula Teatro, e a obra chamase O Extraño Caso do Dentista da Rúa Brasov. E despois teremos dous pases, un ás 20 horas e outro ás 21:30, polo grupo Sarao Animación, cuya obra realizará co título de O Bosque Vivente, non? Todas estas animacións, pues, como ben dixo antes Dani, repito, estarán pues, durante toda a xornada que dure este boiro aberto, esta noite aberta, perdón. Cada compra superior a 10 euros dará dereito a participar nunha tirada na ruleta, na que se poderán gañar agasallos directos como tazas, bolsas, xoguetes ou vales de compra.